Quinto punto da orde do día, modificación se procede das bases de execución dos orzamentos municipais para o ano 2011. Ustedes conocen ben xa o que é a proposta, pero paso a ler simplemente os acordos. Paso a ler os acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación das bases de execución do orzamento do Concello de Moaña para o ano 2011, nas súas bases 61 e 62 de acordo coa proposta arriba anunciada. 2. Someter a modificación a información pública mediante a publicación do anuncio no boletín oficial da provincia polo prazo de 15 días hábiles para atender as reclamacións de non producirse ninguna considerase a notificación aprobada, entrando en vigor o día seguinte da publicación do anuncio da aprobación definitiva no boletín oficial da provincia. Eu penso que ustedes conocen cal foi a proposta da alcaldía, porque así a pasamos. Igualmente o BNG votará en contra, recurrirá este asunto, recurrirá as bases de execución. E tantas cousas por alguna previsión que usted debería interesarle, pero como únicamente está preocupado por facer un lugar barato, pues terá que sufrirlo, o tempo que usted é alcalde. Hai alguna previsión da que debió avisarlle o secretario, que lle está doendo a usted todos os días, vou decir que a lei, debería terla en conta porque podía, e ninguén nos oporíamos, pero non a tido en conta. Por lo tanto, votaremos en contra, alegaremos e advertímoslle tamén que este punto de aprobarse incorre probablemente en nulidade por non estar de acordo co Regulamento Orgánico Municipal. Pasamos entonces a votación. Votos a favor. Votos a favor. Abstencións. Unha abstención. Votos en contra. 6 votos.